unha cidade na Costa da Morte, un conxunto histórico único no litoral galego. Corcubión é unha agradable sorpresa. O seu cuidado urbanismo recibe galardóns e admiración polos seus veciños e visitantes. Unha vila con vontade de cidade. Corcubión mira a través das súas galerías ao mar, pero tamén sabe aproveitalo, xogar con el e vivir del. Corcubión promete unha visita completa e inesquecible. Corcubión está situado no punto máis setentrional das Rías Baixas, en a entrada á Costa da Morte. Trátase, pois, dun concello cunha paisaxe en plena transición. Os areais tranquilos, como o de Quenxe, dan lugar a unha paisaxe máis abrupta e acantilada. Os núcleos poboacionais tamén están definidos polo contraste. A paisaxe máis urbana reflíctese na parroquia de San Marcos de Corcubión, mentres que a rural, no lugar de San Pedro de Redonda. O concello de Corcubión está situado na comarca da Costa da Morte e só linda co concello de Cee. Trátase dun dos concellos máis pequenos de Galicia cunha extensión de 7,6 km². Está constituído por dúas parroquias nas que viven uns 2.000 habitantes. Para chegar a Corcubión, temos a disposición a autoestrada en dirección Carballo e estradas nacionais. A presenza de Corcubión na Costa da Morte pon unha nota de historia e urbanidade. O peso das institucións administrativas explican gran parte da historia e características deste concello. O municipio realmente vive de ser capital administrativa. Vale, es decir, aquí temos as grandes infraestructuras administrativas, aparte do concello, pues están outras de ámbito de comarca. Económicamente, quizá, o que máis forza ten é o sector turístico. É dicir, Corcubión, como diríamos, queda pois aletargado no outono, no inverno, e empeza a revivir realmente co turismo a partir de Semana Santa, a partir do Brao, non? Eu penso que solo con ver falar a calquer galego da Costa da Morte, de Cee, de Corcubión, xa temos todos os argumentos para convencer a calqueira, porque falámolo con ilusión, porque o levamos dentro do corazón, que é quizá a mensaxe máis importante. Esta é unha zona das que quedan poucas xa en España e en Galicia, é unha zona aberto atlántico con forza, inda podemos ver acantiles, olas de máis de 6 ou 7 metros escachando contra a terra, coídos maravillosos, cormoráns, garzas, e disfrutar do vento en estado casi natural. Corcubión conta cun bo conxunto de servizos a disposición tanto dos turistas como dos numerosos funcionarios que ali traballan. A vila tamén conserva, rehabilita e promove o seu patrimonio histórico e artístico. Corcubión o que ten é unha potencialidade grande desde o punto de vista patrimonial e cultural, non? A parte, como dixen, pois todo o que podes disfrutar do entorno natural. No patrimonial e no cultural, pois temos o casco histórico, non? É dicir, Corcubión é un dos poucos concellos onde aínda xunto con muros, máis ou menos desta bisbarra, donde se conserva o que é a feitura de unha vila antigua, con casas nobles, señoreais, que, bueno, poden realmente pois ter un valor engadido en calquer momento, non? A Oficina de Turismo de Corcubión, situada no antigo cárcere do Partido Xudicial, pode nos aportar toda a información necesaria para aproveitar o máximo a nosa estancia na vila. A vila de Corcubión foi deseñada como unha urbe onde os piares foron a innovación e a proxección de futuro. A comezos do século XIX, tratábase dunha verdadeira cidade dentro da Costa da Morte, ofrecendo unha imaxe inédita na zona. Na segunda metade do século XIX e principios do XX, prodúcese en Corcubión un auxe económico grazas ao desenvolvemento do comercio e aos servizos administrativos. O cambio iniciouse no siglo XVIII, cando os fomentadores catalans chegaron aquí a esta zona. A partir deso,
pois se cambiou o tipo de producción e máis a comercialización da pesca, e aí, a partir de aí, pois se originaron tamén outras de actividades para complementar esa nova riqueza que trouxeron os fomentadores, non? Pero o máis importante, o cambio máis importante se produce no 1820, cando os fomentadores se instalan físicamente aquí. Varias familias catalanas se instalan na zona de Corcubión e aumenta de unha forma significativa moito máis a riqueza de Corcubión, empezando tamén o cabotaje o comercio nacional e internacional a funcionar con moito máis vigor que anteriormente. A actividade portuaria incrementaríase coa instalación dos depósitos da compañía inglesa de carbón, aumentando deste xeito unha situación de bonanza económica que hoxe se reflicte na riqueza arquitectónica dun concello no que as galerías que miran o mar conviven con casas de pedra de ton señorial e edificacións de estilo modernista. Corcubión sempre foi unha cidade administrativa no entorno da Costa da Morte. Era o lugar onde estaba o xulgado, onde estaba o notario, o registrador, pero eu penso que o pulo máis grande de Corcubión veu como consecuencia da compañía inglesa de carbóns, que ao principio do século XX estableceu os seus depósitos de carbón nesta ría estreita e abrigada, de tal xeito que todos os barcos que cruzaban o Atlántico tiñan que parar a Corcubión a facer reposto de carbón. Isto fixo que Corcubión chegase a ter máis de 14 consulados no seu tempo, agora xa non se recorda, e que houbera, polo tanto, unha grande actividade vinculada ao sector naviero e ao sector moito máis alá, e ao sector, digamos, das mercadurías a través do Atlántico moito máis alá que é propio dun pobo mariñeiro e pescador. Ademais, o legado da fortuna indiana deixou edificios como da actual Casa Consistorial. O filántropo don José Carrera Fábregas legou toda a súa fortuna orixinada na Arxentina para construir a Escola Práctica de Artes e Oficios. Unha das imaxes máis características de Corcubión é precisamente o seu coidado urbanismo. A vila foi declarada Conxunto Histórico Artístico en 1984 e recentemente Municipio Turístico Galego. Sabendo que era este un dos seus principais atractivos turísticos, trazouse un plan de reforma e protección do conxunto histórico artístico, sendo este o primeiro en realizarse en toda Galicia. O resultado salta á vista. Corcubión é unha vila agradable, moderna e alegre. A orixe do núcleo de Corcubión foi no interior, onde se situaba a desaparecida igrexa do Santo André de Canle. A partir do século XIII, os ataques piratas cesan, polo que a poboación se desplaza á costa, construindo o templo de San Marcos. Na Idade Media, a vila pertenceu aos condes de Traba e Trastámara, para pasar ás mans posteriormente da Casa de Altamira. No século XVIII, construíse o castelo do Cardeal para defender a ría. A vila foi saqueada e incendiada coa invasión francesa, pero un século máis tarde, a vila terá o seu renacer coa construción de varios edificios modernistas. Os edificios modernos non fan sombra sobre os máis antigos. Corcubión foi dominada polas familias máis importantes galegas e aquí estableceron o seu poder dende a Idade Media. A peculiaridade dos seus pazos é que están situados nun contorno urbano. O pazo máis antigo corresponde á familia dos Condes de Traba, un edificio que sufriu profundas modificacións. O poder dos Traba pasou á familia Altamira, que en Corcubión estableceron a capitalidade da xurisdición. A construción orixinal do pazo dos Condes de Altamira lévanos ao século XV. A función do edificio tamén era defensiva e no seu interior albergaba unha sala de audiencias do xulgado señorial. Na zona histórica de Corcubión tamén atopamos numerosos exemplos de casas brasonadas situadas entre medianeiras. Estas son a Casa de Dios e Pose na Rúa Antonio Porrúa, a Casa Teixeira, que conserva un escudo visiblemente rococó, e Casa de José Sendón, na Praza Médico Ramón Carrera. O Museo Marítimo Seo de Corcubión ofrece ao visitante a posibilidade de coñecer algo máis acerca do oficio de mariñeiro. Situado ao lado da praia de Quenxe, ocupa o edificio dunha antiga fábrica de salgadura, un dos motores económicos de Corcubión no século XIX. Este museo
conta con máis de 1000 pezas que van dende aparellos de pesca ata equipos radioeléctricos, unha mostra que nos achega as técnicas e historia do oficio máis emblemático do litoral galego. No século XVIII, o mercado vía marítima atraía a perigosos piratas á ría de Corcubión, polo que foi deseñado un plan contra os ataques. O castelo defensivo do Cardeal foi construído de forma parella ao castelo do Príncipe de Ameixenda. Os castelos enfrontados realizaban fogo cruzado cando algún navío viña con intencións pouco honradas. Conta a lenda que unha longa cadea unía ambas as dúas fortalezas, de tal forma que cando se tensaba, a cadea impedía a entrada dos navíos. Os ataques foron desaparecendo e a vila de Corcubión desplazouse á beira do mar para desenvolver o seu indudable carácter mariñeiro. O ritmo de traballo no porto e na lonxa dá conta da importancia da pesca neste concello. O polbo é a captura estrela dentro da pesca de baixura, e a esta actividade hai que sumarlle do marisqueo a pé. O seo de Corcubión é unha zona especialmente rica en bivalvos, destacando as capturas de berberecho e de ameixa fina, babosa e xaponesa. Na actualidade, as mariscadoras traballan nas praias de Cee e Corcubión para vender o marisco a depuradoras e conserveiras. E temos actualmente pois unha flota de 10, 15 de barcos de baixura, que, bueno, si lle dan un movimento. Obviamente non nos podemos comparar con un porto como Camariñas ou como Fisterra, pero a verdade é que, bueno, temos aí unha cofradía que está traballando sobre este tema, bueno, e os pescadores pois son un sector máis económico que ten Corcubión, quizás por a infraestrutura e o porto natural que é a ría de Corcubión. A costa de Corcubión ofrece tamén areais como a praia de Quenxe, moi visitada polos turistas na tempada estival. Con todo, esta praia pequena e recollida goza dun agradable ambiente durante todo o ano, xa que o paseo marítimo que discorre o seu carón permite chegar ata o porto gozando das vistas da ría de Corcubión. Pero se queremos gozar dun miradoiro privilexiado, non podemos esquecer visitar o faro do Cabo C, dende onde se divisa unha panorámica completa do contorno costeiro do concello. O estilo gótico mariñeiro ten a súa representación en Corcubión na igrexa de San Marcos. Non obstante, a súa orixe románica estila lo que conserva os característicos canzorros nos beirís. A igrexa sobreviviu ao ataque das tropas napoleónicas e de ata tres rayos que afectaron a fachada. A propia talla de San Marcos da Cadeira é unha xoia artística cunha curiosa historia. O patrón de Corcubión é unha talla que procede de Italia, de Venecia, non? Porque nos séculos 15, 16, Corcubión tuvo unha certa relación comercial con Italia, ou haber ido nos Moscoso e máis os Andrade as accións bélicas que ali se produceron cando fui de Carlos V, non? E o San Marcos parece ser que o adquiriu a Casa de Altamira para Corcubión. A igrexa de San Pedro da Redonda foi levantada un século antes e, a pesar do seu reducido tamaño, tratábase dun edificio de grande valor artístico. No exterior, consérvanse elementos do seu estilo originario románico. Outra das capelas que se atopan en Corcubión é a de Santo Antonio, situada na praza na que tamén contamos cun cruceiro do século XVIII. Romarías e festas gastronómicas son prato de bo gusto para veciños e visitantes do concello de Corcubión. A terceira fin de semana de xullo, a vila convértese nun mercado medieval cunha ampla variedade de produtos artesanais e postos de suculenta comida. A tradición mariñeira de Corcubión ponse de manifesto 16 de xullo. O día de San Marcos, o 25 de abril, é festa local e os veciños celebran a romería coa procesión do patrón. Hoxe é o deporte náutico que lles ofrece os máis cativos a posibilidade de comezar a gozar do amor polo mar. O Clube Marítimo Carrumeiro e a Escola de Vela Cataventos ofrecen a posibilidade de practicar algúns dos deportes máis sans e divertidos que existen. Estamos encantados co novo Club Náutico de Corcubión, inda que ten unha larga tradición desde fai
uns cuantos anos, 7 ou 8 anos, ten un novo pulo na súa actividade, está aproximando a vela a todos os rapaces, cousa que eu non tiña cando era neno, e é sobre todo aí na vela lixeira onde está dando os maiores resultados. Está considerado nos elementos competitivos un dos mellores clubes dentro das súas capacidades e dun pobo como Corcubión que temos en Galicia, e sobre todo ten claros éxitos na categoría de Optimis e en xeral da vela lixeira pequena, non? E estamos todos moi contentos de que os rapaces collan esta afición pola vela que outros xa vellos compartimos dende fai moitos anos. Navegando ou dando un paseo polo litoral, certo é que non hai excusa para non achegarse a coñecer un contorno costeiro cuxa beleza só rivaliza coa súa grande importancia histórica.